A declaración do estado de alarma obrigou a modificar parte da programación deseñada polo Concello de Ribeira para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Suspenderonse os contacontos previstos para o alumnado de primaria dos distintos centros educativos ante os problemas derivados do seu traslado ao auditorio. Pola contra, mantéñense as actividades para os de secundaria, como a instalación dun stand de prevención de agresións sexuais no aparcadoiro decoroso o día 17 deste mes ou un certame online de poesía urbana pola igualdade, para o que xa se poden consultar as bases na web municipal. As actividades para os máis maiores, para os adolescentes, aínda as podemos mantener co concurso de poesía que adiantou a concelleira e co stand de prevención de agresións sexuais no que colaboramos ca Xunta de Galicia. Ademais destas actividades dirixidas a un público específico, o Departamento de Servizos Sociais pretende implicar a toda a cidadanía na campaña que leva por título Ribeira di non á violencia de xénero. Os interesados en participar tan só teñen que mandar unha foto en branco e negro amosando un cartel con ese lema, cos que se elaborarán os cartaces conmemorativos do 25N. Consiste en un lema moi sinxelo, Ribeira di non á violencia de xénero. Entón vamos a invitar a que con ese cartaz pequeno no que reivindicamos que as persoas que se queren sumar tamén din non á violencia de xénero, pois se saquen unha foto en branco e negro e que nos la fagan chegar, nos a incluímos na cartace, de tal maneira que a campaña vai ser unha campaña viva, onde continuamente vamos a ir cambiando pois a imaxe, non? Da campaña. O propio día 25 celebrarase ademais un acto institucional na Praza do Concello coa lectura dun manifesto e un minuto de silencio polas vítimas. Logo, o 25 de noviembro, o propio día, pois teríamos un acto na Praza do Concello, falagámolas visibles, un stand, máis un acto institucional. Leremos un manifesto contra a violencia de xénero, donde iremos dicindo todos os nombres de todas as vítimas do 2020, e logo teremos un minuto de silencio en memoria das vítimas. Ademais, durante toda a semana do 25 iluminarase a fachada da Casa Consistorial con alumeado violeta e instalarase unha pancarta na rotonda de Xarás.